A xente nova da comarca volveu a ser o exemplo a seguir por toda a veciñanza do Salnés e da contorna. A plataforma Arousa Verde realizou unha concentración en Vilagarcía en contra do cambio climático. A iniciativa xurdiu do movemento internacional estudiantil Fridays for Future, que convocou unha folga a nivel mundial para exixir medidas urxentes aos líderes mundiais. Dende a Asociación do Salnés apoiaron unha mobilización que non foi convocada en Galicia. Pois hoxe estaba convocada dende Fridays for Future internacional unha folga polo clima estudiantil, aínda que en Galicia non se convocou. Nos fixemos unha concentración por este mesmo problema. E pois viñemos aquí a reivindicar xustiza climática, que tanto os gobernos, institucións, grandes empresas fagan algo para que tanto nós que temos 16 e 17 anos como moitísimos máis mozos e mozas, así como as xeracións por vir, teñan un futuro no que vivir. Dende Arousa Verde estiveron facendo un chamamento a todas as persoas que se quixeran sumar á súa loita e reclamaron ás administracións diferentes medidas. Fixemos cartéis, fixemos un chamamento por redes sociais e con cartéis pegados pola vila a todas as persoas que quisesen vir e despois falamos un pouco sobre a nosa perspectiva e que queremos para os vindeiros anos. A prohibición dos plásticos dun solo uso, tamén dos combustibles fóseis, a promoción das enerxías renovables, así como unha promoción tanto en medidas máis locais da reciclaxe, da compostaxe, unha promoción tamén do transporte público. Son pequenos cambios que en verdade fan unha gran diferencia. A concentración tivo lugar en Vilagarcía e dende o goberno local mostraron o seu apoio á plataforma. E por iso digo a importancia non só de ter este tipo de iniciativas, sino difundir, educar tamén. É moi importante, tamén se facía un pouco referencia nesta concentración tamén o tema da educación, que é moi importante, non? A educar neste aspecto, e nós de aquí pois apoiaremos todas as iniciativas que nos sexa posible, non? Apoiar. Os estudantes están sendo o exemplo dun movemento e dunha loita que agora todos deberíamos seguir, polo ben do planeta e polo ben do noso futuro.